conflicto contra Siria é un paso máis na estrategia imperialista e de la apropiación colonial que as grandes potencias occidentais e as monarquías dictatoriais de Medio Oriente teñen desenvolvido no país nestes dous últimos anos. As propias Nacións Unidas, a pesar de teren unha credibilidade de baixo mínimos, declararon que este ataque é ilegal e viola a normativa internacional. Estamos, por tanto, ante a construción dunha nova mentira, como no Iraque, para justificar unha catástrofe humana. É unha estrategia xenocida e criminal, posto que non dubidan en levar a sociedade siria ao abismo para impoñar os seus intereses económicos e políticos. Ábrese, ademais, a caixa de Pandora dunha situación de consecuencias imprevisíveis que amenaza con incendiar aínda máis toda a región e para alén dela. Temos que parar esta guerra horrorosa. O povo que está a sofrer merece-o, sempre foi solidario. Aí están, para dar conta disto, os centos de millares de persoas expulsadas da Palestina ou as refugiadas da guerra do Iraque que foron acollidas pola sociedade siria. E aí están as mulleres, que lograron uns niveis de liberdade e igualdade moi por encima da maioría dos países da región, que agora ven a súa situación amenazada. Os direitos das mulleres sirias, a súa propia existencia en cuanto a seres humanos libres e os direitos de todas as minorías, as dúcias de minorías étnicas, culturais e religiosas que compoñen o povo sirio, están en claro risco de desaparición. A sociedade siria está aterrorizada. Aterrorizada porque sabe que lles agarda se os salafistas de Al-Nusra toman o poder coa axuda das potencias occidentais. Outro Iraque, outro Afganistán. A descomposición social, a miseria e o terror sectario instalado no territorio para décadas. Ese é o futuro que queren impor para toda a nación árabe. Exiximos ao goberno español que se posicione claramente contra esta nova canallada dun imperio criminal, regido polo beneficio da industria da guerra. Nalgúns lugares, como que nos habitamos, impoñen as súas medidas de axuste e débedas impagadas para explorarnos aínda máis. Noutros lugares, como agora na Siria, impoñen abertamente o seu terror máis abominável. Son dúas caras da mesma moeda. Tan só a sociedade siria é o suxeito lexítimo para decidir o destino do seu país e debe facelo en paz. Facemos un chamamento a toda a cidadanía galega e a de todo o mundo para parar esta guerra, para sair ás rúas e para decirlles alto e claro que repudiamos a súa guerra e a súa voracidade e a súa violencia. Paremos a guerra. A Coruña, 2 de setembro de 2013. No, Siria sí, Yankees no. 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 Siria sí.